Feliz 2025! Comezamos unha edición do xornal semanal centrada no que foi 2024 e no que será 2025. O xornal semanal con Rubén Rosende. E comezamos falando das claves. En 2025 podemos agardar que se penalice a farola, que se humanice Pérez Biondi, que se reformen as piscinas ao aire libre e que continúen as obras da autovía. Tampouco poderemos perder de vista a Nacional 640, a PO 841 e a PO 213, as que xa fixamos un debate, por certo. A súa seguridade continúa a ser deficiente, veremos se este ano teñen algún arranxo. E tamén estaremos pendentes de se finalmente a variante continúa avanzando. Para a variante sí que teremos a da Estrada de Vinseiro, que podería continuar avanzando este ano para comezar a construirse o ano que ven. Tampouco poderemos perder de vista os datos da poboación. Este ano, o que acaba de rematar, as cifras subiron, pero é necesario que continúen subindo para poder aloxarnos desa fronteira dos 20.000 habitantes. Ademais, a vivenda vai continuar sendo noticia. Segue habendo falta de vivenda e segue estando moi cara. A inauguración do edificio xudicial e a ampliación do polígono de Tuedo tamén poderán ser noticias este 2025, igual que todos os éxitos dos nosos deportistas e clubes. E se nos fixamos nun artigo que publicamos hai un ano tamén coas claves de 2024, vemos que apenas mudaron este ano. Moitas delas continúan, de feito a única que desaparece é a electoral, porque nun principio este ano non teremos que ir ás urnas. De feito máis probable, en tal caso, sería o adianto das eleccións xerais. 2024 despideuse con algunha noticia triste. Coincidindo co final de ano, a pescadería Pinche baixaba por última vez as súas reixas. O alcalde Gonzalo Louzao máis Óscar Durán foron a visitar a pescadería no seu último día de apertura. Tamén coincidindo con este cambio de ano, a cafetería O Paseo tamén baixou as súas reixas por última vez. Pero, en contraste, este venres inaugurouse o restaurante Inferno. Tamén coincidindo con este final de ano, na estrada houve unha mensaxe moi importante. A farola repasou como foi 2024 e tamén comentou cousas que lle gustan dos estradenses. Onde tamén se fixo balance deste 2024 foi na Biblioteca Municipal. Por terceiro ano consecutivo bateron o seu récord anual de préstamos tras ceder máis de 7.000 libros. Son 1.000 libros máis que o ano anterior e tamén aumentaron o seu número de socios. En Forcarei, o Concello entregou o premio ao mellor escaparate á Cafetería Praza. E co Nadal xa chegando ao seu fin, imos botar unha última ollada á programación de Nadal. Este luns Ribela celebrará o seu primeiro Choco Bingo e Horacio recibirá os Reis Magos. O mércores o Concello de Forcarei entregará os premios a mellor aldea de Nadal e a mellor vivenda de Nadal. E o martes 28 sorteará 10 cestas de reis entre os cupóns entregados durante a campaña Este Nadal mellor no comercio local. A cabalgata de reis adiantouse ao sábado para evitar o temporal. Aínda así, modificouse o percorrido por mor da chuvia. Xa está á venda calle Cuba 759, a biografía autorizada do pintor Baldomero Calviño. O BNG celebrará o venres un encontro sectorial sobre a situación do sector da mazá.
E o sábado a Asociación Cultural Vagalumes presentará o libro Catálogo das Albarizas de Terra de Deza e Serra do Candango. Intervirán os autores Damián Porto e Francisco Zurmendi, xunto coa apicultora Mar Brea. No meteorolóxico prevese que chova con intensidade neste inicio de semana. Teñan moito cuidado. Nas jornadas estaremos moi pendentes de como evoluciona a situación meteorolóxica. Poderán seguilo tanto nas nosas redes sociais como na nosa web. Nós vémonos o domingo que ven.